A Mancomunidade do Salnés dará resposta a unha das grandes demandas da comarca, a loita contra as verteduras. O ente comarcal creará unha oficina de control de verteduras tras unha nova denuncia de mancha contaminante no río Umia. O obxectivo desta oficina será detectar e analizar as verteduras. Esperemos que con ela poidamos funcionar de outra maneira e tratar de localizalos, os vertidos, identificalos e ver se hai intencionalidade, non intencionalidade, accidental ou picaresca, etc. Analizar con profundidade estes casos. Dende a Mancomunidade denuncian que moitas destas verteduras son provocadas de forma ilegal. As súas tarefas centraránse únicamente en detectar e analizar, xa que o ente comarcal non ten potestade sancionadora. A Mancomunidade do Salnés pode poñer esforzos ou traballos en común para paliar este tipo de problemas, pero as normativas non son comarcais, é dicir, unha mancomunidade non pode dictar normas en este sentido. Efectivamente, son os municipios os que titulares da rede de saneamento e de pluviais os que teñen o potestade sancionador. Neste último caso, a vertedura foi denunciada polo Club de Piragüismo O Muiño. Dende o Concello de Ribadumia consideran fundamental acabar con este problema medioambiental. Pois a verdade é que estamos preocupados, non? Este tipo de vertidos, pois, primeiro, en materia de medio ambiente, pois, é fundamental actuar. E segundo, aquí no Concello de Ribadumia, en concreto co náutico que están a facer deporte nenos e nenas pois a diario, pois para nós é unha situación comprometedora e aparte entendemos perfectamente o clube náutico esa situación, ese mal trago de alguma maneira que están a pasar, non? Na Mancomunidade do Salnés xa tiñan un proxecto de sustitución desta tubaxe que non se chegou a realizar. Nas vindeiras datas, a dirección do ente comarcal reunirase con Augas de Galicia para arranxar o problema.